Rianxo renderá homenaxe ás madriñas republicanas. Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, Concello e Deputación organizan un acto para poñer en valor o traballo destas mulleres no campo de concentración da vila. O antigo campo de concentración de Rianxo acollerá este sábado unha homenaxe ás madriñas republicanas. O acto comezará ás 11 da mañá coa inauguración dun busto de Dolores Rodríguez Sende, a única das madriñas aínda con vida. Unha homenaxe necesaria, segundo o alcalde de Rianxeiro, para poñer en valor o traballo destas mulleres no campo de concentración. Rendir homenaxe a un grupo de mulleres que no entorno do campo de concentración de Rianxo axudaron a numerosos dos presos que ali estaban, como pasou en moitos outros campos de concentración, non? As calamitosas condicións que os presos represaliados pasaban neste tipo de campos, como daqui de Rianxo, en Padrón ou en outros entornos próximos, víase entre aspas, non, compensado por esta rede de axuda mutua constituída de maneira altruísta por veciños e por veciñas neste caso. A principal homenaxeada será Dolores Rodríguez, ou será a única madriña republicana aínda viva. Unhas mulleres que xogaron un papel clave tanto en Rianxo como en moitas outras vilas, arriscando a súa propia vida para axudar aos presos dos campos de concentración. A escultura é obra de escultor Ricardo Dávila e o evento vamos, como decía Julián, celebrarlo o sábado día 5 de abril ás 11 da mañán no campo de concentración de Rianxo. Como sabedes, as madriñas foron mulleres que con valentía e solidaridade axudaron aos presos dos campos de concentración franquista, proporcionándoles alimentos, roupa, apoio moral nun dos períodos máis oscuros da nosa historia. O evento conta coa colaboración da Deputación da Coruña a través da área de Dereitos Civís. Dende o ente provincial pretenden con estas iniciativas realzar a figura dunhas mulleres fundamentais no seu momento. De situacións que vivimos non hai tanto tempo e que son moitas veces descoñecidas. Esta xornada na honra das madriñas pon en valor o traballo altruísta, como el ben decía, de moitas mulleres que se acercaban aos campos de concentración, porque é algo que tamén está moi invisibilizado, que moitos veciños e veciñas non coñecen que nesta provincia había campos de concentración que se puseron en marcha durante a Guerra Civil, pero que a dictadura mantivo moitos deses presos e desas situacións. A titular desta área incide con isto na recuperación da memoria histórica para aprender dos erros do pasado e non repetilos no futuro. Creemos que cada vez máis é necesario recordar, homenaxear e visibilizar todas estas situacións porque cada vez estamos vendo que hai discursos políticos que o invisibilizan máis, como se recordar a nosa historia podera ser contraproducente cando nós creemos realmente que recordala pode evitar que se volvan a dar situacións deste tipo. E máis nestes tempos que parece que xa soan tambores de guerra, non? Que estamos todo o día falando de rearmes e de movilizacións e de guerras. Creemos que o que temos que facer é todo o contrario, non? Facer actos que demostren que as guerras o único que traen son sufrimentos, que aquí se meteron en campos de concentración e se persigueu durante 40 anos a persoas